plaza. Queren decir que tiña sobrenome de Quixada, ou Quesada, que isto é unha diferencia nos autores que deste caso escriben. Ainda por conjetura verosímil se deixa de entender que se chamaba Quixana, pero isto importa pouco o noso conto. A bomba que na narración de non se sai ao punto de verdade. Pois, a saber que este sobrevive os momentos de estado ocioso, que eran os máis do ano, vamos a ler libros de caballerías con tanta afección e gusto, que esqueceu casi de todo a punto o exercicio de casa, e aínda a administración da súa faceta.